evolución da evolución. Sí. Continuamos evolucionando e investigando, polo menos o que sí está claro é que facedes unha proposta original, e iso xa é o primeiro que é de agradecer, que non ides dicindo vamos facer por aquí e ao final acabamos parecendo a este ou o outro. Non, Pé de Boi parécese a Pé de Boi. Sí. E iso eu penso que xa é como poñervos unha medalla, Moitas gracias. Sí que che dou gracias. Además é un piropo dos máis grandes que nos podías botar, porque é algo que nos gusta, o sea, algo que nos gusta cuidar. De feito, cada disco, se un vai analizando un pouco a traxectoria, cada disco ten a súa totalmente ten a súa esencia, o sea, non ten hai unha relación evidentemente, non? Porque están aí, non, os orixes e tal, pero cada disco é un sentimento distinto, non? Un novo avatar. Y luego lo que nos gustó que si mezclas este disco con Anno de Bretema, que lo hacemos en los directos, compaginan perfectamente. Que eso también dice algo, ¿no? Que realmente fue una pero ademais o que se nota é que vos segue a prestar a festa. A festa está no sangue, é importante, non? A festa está no sangue, e notase moito no traballo, non? Sí. Bueno, para que dixirades a medalla, porque Óscar quedou ya así. Eu estou un pouco, como se di, colorado. Estás a punto de levitar. Estou aquí a punto de levitar. No dormía mucho, me parece que venimos de tocar ayer e A ver, temos que falar despois das presentacións. Onte mesmo houbo unha, a ver que tal foi a cousa, pero antes escoitamos outra peza. Primeiro lembramos os teléfonos, porque imos lembrarlle a xente que sortearemos contra o remate do programa, contra as 6 da tarde, 5 exemplares deste Somos Nós, este novo disco que nos están a presentar en Lume na Palleira, en Radio Galega Música, Pé de Boi. 981 27 51 51. Repetimos, 981 27 51 51. E que escoitamos agora? Que lle ofrecemos á audiencia? Marusiña foi na primeira hora, abriu o programa hoxe. Agora fomos camiño a Monzo. Bonita pausa. Bonita pausa. Mira, eu casi levo en ringleira para baixo. Camiño a Monzo, pois... Peme que sí. Peme que sí. Peme que sí? Sí, vamos a Asturias. Sí. Vamos a Asturias. Un tema Puxa Asturias para os vaqueros de Alzada. Despois falamos de que este é un disco, eu o día que empecé a poñer aquel EP, que eran parte destas pezas pero distintas. Despois hai que falar tamén diso, porque isto naceu dun xeito, despois o neno ese, pois non sei que lle pasou, porque virou a nena ou algo polo estilo, non lle gustaba o sexo ao completo do grupo, non sei que pasaba exactamente aí, pero a cousa virou bastante, cambiaron moitas desas pezas, pero eu xa cando presentei aquelas primeiras pingas que nos diciades, dixen unha cousa que agora repito: isto é plurilingüismo e o demais son coñas.
Pois Asturias. Pois Asturias. Aí estaban Pede Boi cantando tamén en asturiano. Neste Somos Nós. Imos ver que lle parece este novo traballo de Pede Boi a dous dos que nos chamaron. A primeira chamada chéganos dende Neda. María, moi boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? A ver, que tal o estás a pasar agora co son de Pede Boi? Moi ben, gustame moito ese tipo de música, así moi festeira. Pois eches a bailar xa? Casi, la seguinte, me parece. E se te levas un para casa máis que contenta, non? Bueno, contentísima. Pois eso simplemente con chamarnos está feito. Bueno, espero. Moi ben, algo máis que lles queiras preguntar? Nada, que sigan traballando así de ben. Moitas gracias. Pues non hai problema. Un bico, María. Veña, María, buscase a sorte despois no sorteo, de acordo? Vale, ata logo. Unha apertiña, e graciñas por chamarnos. Ata logo. E a seguinte chamada chéganos dende a Coruña. Suso, boa tarde. Hola, boas tardes. A ver. En plan de mensaje debería decir bonsoir. Bonsoir, bonsoir. ¿Cómo se va? ¿Cómo se va? ¿Va bien? Bicho, así que plurilingüistas estamos, É que como ainda pasaba en estuve en París, entonces ainda me queda un pouco. Ai, amigo, A ver, que che parece a música de Pede Boi? Suso. Bueno, pues a mí Pede Boi sonábame, aunque, bueno, ter así non tiña nada dentro da miña discografía, vamos, entonces, pero, bueno, si me sonaban algo, vamos. Sí, bueno, pues, bueno, é algo distinto, vamos, a ver, que me gusta así o coi, e eso, vamos. Bueno, si toca mellor. Se toca 1000 veces mellor, vamos. Claro. E, home, senón tamén se pode mercar, Tamén. Non é que sí, se poida, é que se debe mercar. Sí, pero é que xa non sei de meter máis discos, tampouco tendría que salir da casa para entrar os discos, vamos, entonces... Ai, eso que hai que ter normalmente, eu no meu caso é unha muller comprensiva. Tamén que teño que dicir, porque ás veces non sei se me vai sacar a min de casa ou os discos. Sí. A ti pasache algo parecido, entón, non? No, porque eu non tiña problema así en aspecto con muller nese aspecto. Claro, pero entón o mellor te tens que botar ti a ti mesmo, porque xa non te tes onde meter. Moi ben, Suso, pois ainda así, que a sorte que che toque e senón que o merques. Vale? Veña, unha apertiña. Chao. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Ben, pois lembrade 981 27 51 51 para participar no sorteo deses 5 exemplares de Somos Nós, novo traballo discográfico de Pede Boi. E recollemos chamadas en diversos idiomas, Non hai ningún problema. Non hai problema. A ver, continuamos a falar con voscos, xa falamos de que un disco plurilingüista, porque aquí en cantos idiomas se fala? A ver, inglés, francés... Teña que sacar esos dediños a ver, apuntando casi. inglés, francés, galego, galego, asturiano, castelán... Hai un cachiño de vasco. En euskera, sen Euskera. vasco. E hai un idioma inventado por nós. É o inventado, porque por ser eran poucos, dixeron, va, 6 idiomas. 6 idiomas son poucos, non? Sí, non. Son poucos, home, 7 é un número máxico. Bueno, hai que 7 é un número da masia. Falta o alemán e o Falta o alemán, holandés. estivemos a puntiño, E o holandés tamén. Vamos aí, Para a seguinte. Bueno, pero vos o que dixestes foi, mira, para que completemos o número 7, pois inventamos nós. Inventámonos un idioma e xa está. Para Guarabara-Cana. E aí aparece tamén 7 idiomas recollidos neste Somos Nós, que o título tamén merecerá unha pequena explicación, non? Porque a xente dirá Somos Nós.